Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a unha nova conversa, programa creo que número 56 vai a ser, se non me equivoco. Se non é 56, pois vedes no título o, no, o número que é. Esta faime moita ilusión porque é unha conversa que tiñamos que ter repetido xa fai tempo, porque as convidadas pasaron, que o mirei hoxe porque non me acordo exactamente o día, o 26 de outubro de 2022. O sea, casi fai 2 anos cando non tiñan nada publicado. Non había ninguna canción publicada, non estaba o disco feito, todo o que pasou, pois, podía estar nas cabezas, pero non estaba. E eu lembrome desa conversa de rematala sabendo que estas 4 rapazas tiñan algo. De feito, busquei ata lo puxen en Twitter, hai probas de que o puxen, de que estas rapazas tiñan algo e de que aquí había pois un futuro bastante prometedor. O tempo está dando a razón, teñen un discazo da hostia, están cada vez presentes en máis festivales, en máis eventos, cada vez teñen máis público, son aclamadas por xente, hai fans, nenas absolutamente fans delas, que eso para min é o maior éxito que poden ter, e tiña moitas ganas de telas. Non podíamos acabar esta terceira tempada sen que pasen por aquí, así des ver xa en pantalla as rapazas de Leria. Que tal, como estades? Hola! Super ben, Sí, que guai. Estábamos agora rollo mirándonos cando dixeches os 2 anos. Que pasaron 2 anos. Estaba Andrea Estaba así, así, en plan, pelos de sí. punta. Pelos de punta. Dios mío. Buah. É que, joder, eu sabía que pasara tempo, sabía que fora antes da canción, de sacar o primeiro sinxelo, pero claro, decía, hostia, canto tempo pasou? E cando viña no bus de aquí para casa e mirei exactamente o día, digo, hostia, é que parece que non, pero que de tempo, Casi Sí, 2 anos. casi 2 anos. O sea, eu pensara que pasaba como un ano Sí, algo, como moito. ano largo, pero Dios, Estábamos chiquitas. estábamos moi chiquitas. É que, joder, lembrome esa conversa, buah, é que Sí, sí. vos costaba falar, eu lembrome que sempre dicía a xente, dicíalle que fora un pouco a máis bonita que tiven, a que máis me gustou, porque vos vin, non sei, vos notei algo, a forma na que falabades, o que dicíades, notaba algo, pero ao mesmo tempo foi unha das máis difíciles, porque claro, eu vos preguntaba e vos costaba responder, non... Sentímolo. Sí, Dios, bueno. A ver, que probablemente foi unha das nosas primeiras Claro, entrevistas. sí, sí que o dixeres que era das primeiras veces que falabades así do proxecto e estabades aí, entón claro, joder, é normal. Ni siquiera creo que tuviéramos moi claro que decir. No. Pero a día de hoxe tamén nos pasa, Sí. Onte intentaban tamén organizarnos para dicir unhas palabras para un Reels, para un programa e tampouco Non daba xeito, xeito, non é o noso. A menos que nos pregunten que como xurdiu Leria. Mira, ese é o bo, porque esa pregunta exactamente así non a fixera, pero sí que o faláramos daquela vez, e por lo menos desta vez non vamos a ir por aí. O sea, o comezo xa está nesa primeira conversa, xa está máis que respondido e máis que vos vai quedar por responder. Xa. Se nos sacas do guión, despistasnos un pouco, a verdade. No, ti preguntan cousas graciosas. No, mira, o que sí que creo, porque, claro, pensando neste tempo que pasou, eu creo que me valoredes, pois, non exactamente dende ese día, non, pero estos anos, porque, claro, sacade single, o single empeza máis ou menos a funcionar, vai gustando, vos metedes a traballar no disco, sale o disco, estades antes do disco, ides ao festival, como valorades estes anos? Porque, joder, pasaron moitas cousas en relativamente pouco tempo. Sí, É a definición do Sí. proxecto. Moitas cousas en moi pouco tempo. un pouco Sí. telemia. É que eu me lembro do ano pasado, cando estivemos no festival, que, mira ti, en plan, xa fai un ano, agora xa vivimos un montón de cousas, dende ali, pero eu me lembro de estar ali no escenario do festival, estar rematando e tocando ao final, e eu dicir, estás escoitando, en plan, a xente está cantando a nosa canción. Era, Era foi moi increíble. forte. Iso sí que era pa pelos do cu de punta, literalmente. Guau. No, foi unha coisa, porque ten que ser, porque, ademais, claro, é un escenario grande, un día moi top, un festival
que non será recoñecido por moitísima xente, pero é un dos festivais máis importantes que hai aquí en Galicia, porque pon en valor sempre a bandas que estades comezando. Este ano vai, por exemplo, vai o Filloas, Que guai. e estar ali, cantar, ver que a xente máis ou menos iba bailando, pouco a pouco iba chegando a xente que iba chegando iba movéndose, e o que decides vos, de repente estar nese escenario e que canten a vosa canción, hostia, Sí, eu penso que un día que imos lembrar para toda a vida. Sí. Pero, sí. Aparte, o resto do día tamén foi super chulo. Sí. O sea, a actuación foi moi cortiña, de feito, o sea, foi como condensadísima, media hora, Sí. tiñamos... pola media liña, sí. Estaba facendo o solo e nos... Hai que Para! rematar, corta, corta, corta. Eu non me É my enteraba. living, sabes? Eu non me enteraba de nada. Claro, porque ese é un pouco a mierda dos festivales, ¿no? Agora que xa fixistes algún que, claro, un concerto en sala, pois, bueno, tedes un tempo máis ou menos alquilado, tal, pero podedes alargar, pero os festivales, claro, vai todo co tempo máis xusto, tendo en conta que unha das 4 gustalle falar moito, Por O- nada, nos estamos Sí, lendo. sí. o do tempo é jodido, ¿no? A que fala moito é Ichi. Claro. Moitísimo. Mira, fora... Sí, é jodido. A ver, de momento, este verán, non nos mandaron parar ningún momento. Non. Ai, non tivemos sorte. Sí, de momento, sí. Nesta xira, de momento, Tamén é verdade que nos deron algo máis de liberdade, porque no festival foi como media sí. hora, Sí, claro. que é como pouquísimo tempo, Claro. notado agora entre 50 minutos e 70, máis menos. De feito, este último que estivemos en Vigo, antes de empezar, como o tío que estaba ali de técnico e tal, díxome, canto tocades? Porque estaba preocupado por se pasábamos da hora que non se podía facer ruido na calle e tal. E digo yo, hora e cuarto ou tal. E acabamos e me dice, pero mentíchesme, porque... E yo, pasámonos da hora e cuarto. E me dice, que va, fixes unha hora escasa? Bueno, Vale, pois fixte. E falei, adiós. E pasaron cousas. E pasaron cousas. O sea, como que pasaron cousas? Estivo accidentado. Sí, un pouco sí. Vigo non nos quere moito. que? Que Vigo non nos quere moito. No. No, pero foi por o quitar. Fallou o Sí. quitar. Sí, Non sabemos por qué todo. non Non sabemos por qué. soaba, non sabemos. Sí, pero decía que Vigo non nos quere moito porque das dúas veces que tocamos ali Ah, houve fallos técnicos de todo tipo. Hai Non un meio gallo aí. sí, parece que sí. Mira, quero facer mención porque antes de que se me olvide, porque, bueno, a xente que este vendo isto e non me coñeza, aquí non é un guión como tal, aí vamos a falar de cousas, vamos a preguntar cousas, non é un guión ningunha orden establecida, pero eu quero facer unha mención porque vos sodes 4 no escenario, estades cantando 4, pero máis alá do técnico que vamos a falar de quen vos acompaña no sonido e con quen gravachedes, porque creo que tamén é importante. Sí. Eu creo que vos estades convertindo agora mesmo nun grupo de 5 porque hai unha persona que vos acompaña tamén a vender o merchan, que está tamén que vos axuda a montar todo, que realmente podría casi estar aquí porque é unha máis de vos, e é casi como unha aleria máis realmente. E que é? Sí. O sea, empezou a vir por fan e porque, bueno, era productora. O sea, ela a súa carreira de productora, era moi colega miña desde fai tempo, a día de hoxe é colega xa de todas. Sí. Empezou a vir rollo desinteresadamente por vernos, e rollo, eu antes xa estou ali tal, pero claro, colaboraban todo. A día de hoxe rollo, xa está, Inés. Tamén axudounos moito no videoclip de Chulita. Sí, é verdad. Sí. O sea, sí, é verdad. Sí. Como que todo o que facemos está aí detrás nos apoio, axuda, manos. Organizarnos un pouco. Sí. Sí, a verdade é que é unha pasada, porque todo desinteresadamente, cando fixemos o videoclip de Chulita foi a primeira que colleu, viu con nós a escoller a roupa, Sí. a que falou Contactou coa da con todo. tenda de roupa para que nos conseguira iso gratis, porque hai que decir que Psicodelia portouse super ben con nós, a que firmou os contratos, a que iba a buscar a roupa, que non la traía ao sitio onde gravamos, a que a verdade é que é unha pasada. E, bueno, a día de hoxe xa é como formalmente por Sí, lei que traballa con nós. Oficialmente. Hai un como se dice, un contrato legal de por medio. Que por fin podemos pagarlle, vaya. É que, joder, o dicía porque, claro, unhas cousas nas que
seguramente notachedes evolución ou cambio dende ese ano 2022 ou dende incluso 2023 a comezos, é un pouco o ir tendo xa un equipo, non? Ir tendo xa xente que está con vos, esa profesionalización un pouco que é jodida en moitos aspectos, pero que notades que o proxecto xa é moito máis serio do que podíades incluso seguramente imaginar. Totalmente. Sí, O sea, nese aspecto tamén tivemos moitísima sorte porque dimos con 6 pés e a verdade é que Sí, que que son- foi unha sorte. Son amor. Son un amor. Aparte, bueno, son a nosa productora. Apostan por nos dende o primeiro momento que contactamos con eles, que contactaron con nós. E aí están, aparte cuidándonos un montón, porque Sí. somos un pouco despistadas de vez en cando. Sí. E solucionanos todo, o sea que, vamos, non podíamos estar en mellor sitio, vaya. E bueno, de aí está o resto da xente con nós, claro. Que guai, Estoy. non? O que agora ir tendo, como dicimos, non? Esa xente que vos axuda, que vos, se vos despistades, que está aí, que a hora de montar, a hora de desmontar, viaxar, Sí. que ao final non estades solas, non? Que non é simplemente vos, que, home, lóxicamente non tedes o equipo que teñen unhas bandas que levan anos tocando, pero que xa a cousa cambia moito, non? Vos realmente porque daquelas estive mirando, non, falamos un poquinho destas cousas, pero vos imaginades poder chegar a este punto? Porque para min creo que este punto xa é un éxito moi grande, como dicía antes. En ningún momento, No. penso que nos sorprendemos en cada concerto. Sí. Sobre todo cando ves que ven tanta xente, que se saben as cancións, en plan, é moito alegría. Boa, por exemplo, foi un gusto no Corufest, que foi así unha sesión vermú aquí na Coruña, ver aparecer a tantísimos Sí. nenos que sabían todas as cancións, que viñeron coas camisetas e cos discos a firmalos. Boa, iso foi un gusto. É que o dos nenos do Curus Fest, que eu despois me acerquei, estaba ali detrás e estaban Sí. esperando para firmar todos ali. Había cola. Claro, é que non era un neno, xente, o sea, non eran dous, vale, o sea, había máis e dando todo no concerto. Bailando mogollón. Que Eso un orgullo tremendo. Sí. Que guai, non? Porque ao final xa non é solo amigos que están, xente coñecida, tal, senón que, porque ao final eu sempre direi, os nenos e as nenas son o mellor exemplo de que algo está ben, de que algo funciona, porque se non lles gusta, van ir por aí a tirar Claro. cousas, a xogar outras cousas, e se lles gusta, vanse mover e van bailar. Buah, Sí. sí. A ver, creo que o proxecto xa dende que naceu, de feito hoxe o comentábamos, porque levamos todo o día xuntas, comentábamos, decíamos, recordábamos cando íamos a tocar a calle, que o facíamos totalmente desinteresadas, Sí. sin ningún tipo de obxectivo, sin ningún tipo de pretensión máis alá de tocar porque nos gustaba. E logo ir comer un helado. Claro, o sea, que nin era por os cartos, porque os cartos que gañábamos logo merendábamos con eles, sabes? Era así de simple. Xa dende os primeiros momentos que fomos tocar a calle, moitísimos nenos paraban. Sí, sí. Entón é como que algo que levamos un pouco con nós dende que empezamos. Joder, ver que a día de hoxe sigue funcionando cos rapaces, joder, é moi importante. E moitísimas nenos e moitísimas nenas que eu lembrome daquela que falábamos un pouco de referente, non? Poníades, por exemplo, a Ginebras un pouco como ese grupo que vos inspiraba. E claro, agora imagínome a varias das nenas que podan estar, e algunha que eu coñezo personalmente, sei que está topísimo con vos, que igual nun futuro xa non só que queiran dedicarse á música, non? Que xa iso igual é secundario, pero senón que vexan que sendo muller se poden facer cousas, se pode ter presencia e se pode estar aí, ainda que queda moito por camiñar, que iso falemos despois, pero que vexan que elas podan soñar, que de alguna forma o poden chegar a conseguir, non? Sí que nos pasou que varias nenas que se chegaron a falar con nós viñan dicindo que elas querían tocar. Sí. Cosa, o sea, que non é tan común como parece, sabes? Entón que, en plan, chega unha nena, ou un neno tamén, está ben, o sea, pero obviamente nenas hai moitas menos, que se cheguen a xunta túa e din, quero tocar a batería, quero tocar o piano, sabes? En plan, o que sexa, eso, buah, é como que piel de gallina, sabes? Sí, sí.
De feito, foi lindísimo, porque cando tocamos no Aquí tamén se fala, había un parque detrás, e mentre estábamos recollendo a batería, estábamos Elena máis eu, e chegáronse a valla e viñeron a falar con nós. Sí, como dúas nenas. Dúas nenas. Pero xa son o sea, non digas No, dúas... espera, porque foi dúas nenas no principio e de repente, non sei como, multiplicáronse como os gremlins e apareceron como 15, sabes? Entón estaban 15 ou 16 nenas e claro, non se me ocorreu outra que preguntarlle se tocaban algún instrumento e cantos anos tiñan, entón estaban como respostando todas a vez e tal, pero mola mogollón porque estaban, non sei xa, topísimo. Claro. Que guai, que bonito Eu eso. penso que a anécdota dos nenos do Aquí tamén se fala é digna de contar tamén en honor a Inés, porque a Inés ocorreuselle comprar uns globos xigantes que facían como 3 nenos cada globo. E claro, foi para o camerino, hinchounos mentras tocábamos para que non se pincharan, e creo que era que nos estábamos tocando moita alegria. Inés foi pa diante e colleu a todos que estaban ali diante e dixo, vine comigo, e os pais dos nenos así como, a onde os levas? En plan, onde vas con meu fillo? E ela, no, voulle dar uns globos. Entón, colleu a como 10 rapaces que había por ali diante e dixolle, contate a 3, saídes correndo cos globos. Entón nos vimos en dos escenarios como unhas miniaturas así, unhas formigas, saían correndo con globos xigantes. Buah, Mira, que risa. en plan, non podíamos seguir cantando, e que foi... Sí, eu iso fixeime, porque de repente, claro, vexo que sale, se empeza a acercar aos nenos e digo, vale, algo está preparando. Cando, o que dicías ti, que algún pai que se acercou miraba como, que está pasando aquí, que estás facendo aquí? Entran para dentro, e cando o vexo salir, con eses globos que a xente non se pode imaginar, o sea, para que aquí me ven pequeno, mira, o neno é así, pois o globo, fora coñas, o globo era unha bestialidade. Globo enorme. E vexo salir aquelo e digo, esto non sei como vai salir. Digo, esto non sei se vai. Saiu fatal. Sí, un pouco revolín. Saíron voando. Sí, O sea, porque o deles saliu para arriba, así. Os seguratas le devolvendo Mira. os globos. Mira, que risa, Dani. En algún momento non podía seguir cantando, tío. Estábamos cantando moita alegre. Eu estaba ríndome, non podía máis. Foi boísimo, saíron volando para arriba, fouse a tomar por cu. Outro, O segurato correndo detrás para devolver os nenos. Volvían tamén correndo. polo vento, volvían como para donde os camerinos, era en plan. Volveron polo mesmo camiño, igual. Buah, boísimo. Graciosísimo. A ver, eu espero que próximamente en algún outro bolo Inés vai a repetir a xogada, porque Sí. Por favor, por favor. e de Sí. feito creo que mola máis que salga desta maneira, creo que incluso é máis divertido e queda moito mellor que se salise perfecto porque iba a quedar aburrido incluso. Esta maneira, joder, Foi a mellor idea que tivo nunca, verdad? Mira que ten boas ideas, Sí, e ao principio nos estábamos en plan, claro, Inés trouxe os globos e decíamos, a ver, non imos quedar de flipadas se sacamos os globos e os tiramos ao público. E ao final dixemos, mira, os tiramos, que máis dá? Boísimo. a ver, tamén é certo que se non probades esas cousas, tampouco sabedes se o público vai a reaccionar e aparte mola facer estas cousas que interactúen Sí. cos nenos, incluso pois os adultos, non, pero involucrar ao público que igual a xente, porque somos así, o sea, os adultos sobre todos, de repente tiras un globo, é como foi o día de Amoevo no Son do Camiño, Sí. cando había xente no escenario do lado, que era onde iba a tocar Green Day, estaban xa esperando ali, e éramos poucos os que estábamos diante del. E foi empezar a tirar os patiños que tiran sempre, e a xente foi toda para diante do escenario e quedou ao final da actuación con máis xente, porque tirou os patiños, diste, ves, se os tirades ao principio, igual tiñas máis xente, porque como tiras cousas a xente se volve loca. Sí. De feito, cando fomos a ver aos rampas na Capitol tamén tiraban movides. Sí. Estaba todo Dios peleándose por darlle o globo. Está divertido, Algún outra idea loca que pasase pola mente neso vosa para facer así nos concertos e descartásedes por lo de agora? No, Mira, ao sí. principio, cando comezamos a tocar Chulita Ben, sacábamos as 4 capas de sol e algunha vez Mayra foi tirando capas de sol por o público tamén. Pero non saía moi ben, porque No. sempre lle acaba dando a alguén e non lle gustaba. Claro, Por que sexa. é que eso é máis jodido, Claro, que Eso gafas de porque sol... Eso é duro, é rígido. Eso. Entón deixamos de facelo, sí. Polo ben do noso público. É que eso sí que é máis complicado,
Sí. A ver, non é mala idea tampouco, pero claro, depende como lances. Sí, depende. Sobre todo se a xente non está atenta, porque entón, claro, dalle calquer despistado, sabes, se a xente está atenta, joder, ainda va polas gafas. Tamén Pero che se, digo unha cousa, se lle dá se alguén que oye, non, se lle dá alguén que non está atento, que se joda por non estar atento ao voso concerto. É verdade, é verdade. igual deberíamos de ver implantado. Pero igual unhas gafas de... Buah, unha espuma. Un globo de forma de gafas. Buah, sí. ¡Bomba! Eso sí, ves, eso sí que pode estar ben. E así unides as dúas cousas. Ti preguntabas por ideas tolas, danos 2 segundos de divagación Arroba e Inés. salen como 1000. A ver, pero maravilla porque creo que calquera idea tola que poida salir vai acorde a vos e aos vosos concertos. Literal. Sí. Eu penso que sí. Porque agora que preguntarvos, porque preguntábades un pouco por isto, pero como vos vedes vosa evolución vosa e despois de que me digades vosa evolución en riba do escenario, vos vou a dar a miña opinión que Vale. quero compartir con vos. Algo vos dixen, pero quero dicilo por Sí. aquí, pero quero saber como cada unha de vos vedes dende esas primeiras actuacións, dende esos primeiros concertos ata o de agora en riba do escenario. Se vos notades moito mellor, se vedes unha evolución grande ou como estades. A ver, sí. Eu personalmente, sí, jova, ao principio eu cagábame un pouco, agora xa dame igual todo. Xa, dame igual. Home, e hai que dicir que Elena, en plan, aprendeu a tocar a batería sobre a marcha, en plan, comezamos Nos tocando con concertos, Elena ao caixón. Claro. Creo que tamén como formación, obviamente temos un directo moito máis fiel, quero dicir, equivocámonos moito menos. Ou non se nota tanto. Ou non se nota tanto. O sonido tamén foi mellorando, porque tamén fomos mellorando os instrumentos, por exemplo, incrementamos, o sea, metimos o guitar de Andrea, Ichi tamén cambiou o baixo, Elena comprou unha batería, eu tamén cambiei a guitarra, bueno, quero dicir, al final, joder, o son como tal evolucionou, pois porque tiña que evolucionar, porque tamén a nos interesábanos, non? E nos evolucionamos moito, porque Sí. tamén ao comezo, como que non nos atrevíamos tanto a meter voces, todo iso, agora xa danos igual. Sí. O que nos guste. Sí. Sobre todo despois de gravar o disco, temos todo Sí. moito máis seguro, Sí. tamén. E despois, rollo de presencia, a ver, joder, o sea, sí, creo que estamos super divertidas, estamos como moito máis vivarachas todas, sabes? Disfrutando moito máis que antes. Sí, moitísimo Porque máis. antes estábamos moi cagadas tamén. É que a mí ao principio daba moitísima vergoña tocar o teclado, porque eu, aínda que sabía algo, eu que estudo no conservatorio e canto, eu non sabía tocar o teclado, entón, iba aos concertos cagada, en plan, van me xulgar todos. Ponme detrás. Sí, a min que non me vexan tocar. Pero bueno, agora disfrutamos moito. É que, joder, eu vos noto, e aparte vos noto a evolución de concerto a concerto. O sea, xa non falo de a primeira vez que vos vin, sino de, por exemplo, o día que vos vin na Galega Fest, a outro día aquí na Coruña, xa en fechas máis cercanas, porque agora vos vexo disfrutar. Ao principio sí que vos vía que, bueno, pasabades, era que vos gustaba e tal, pero vos vía moi rígidas. Sí. De feito, para min, o que marca a evolución do grupo é Itzi. Sí que é, o comentábamos. Totalmente. Sí que é, sí. En serio, porque Itzi Sí. ahora Pues, está o baixista. está nun punto que sonrí moito, interactuades entre vós, pero ela era que estaba un pouco máis rígida, que non notaba como máis sufrindo, e agora, sin embargo, é a que incluso moitas veces digo, joder, a que mellor se está pasando. O sea, e creo que é onde se nota a vosa evolución e esa cantidad de concertos e que agora, joder, o que dicías, tedes unha identidade xa tedes uns directos que xa son, que a xente que vos ve unha vez xa sabe o que vai a ver a siguiente e se mantén eso, se mantén esa frescura, se mantén esa festa e a min personalmente me alegra moito vervos agora a como estades, xa máis alá de que actuedes en sitios ou non, sino como estades no escenario, para min personalmente o que máis me gusta de vervos, Jo, pues gracias. Qué guai. Qué guai que non lo digas. Sí. Mira, vamos a falar do disco, porque, claro, a ver, o disco xa saliu fai uns meses, non? Pero ese Marusía que saliu aí,
como foi? Porque claro, vos gravades unha primeira canción, grabades que irse a bailar, un videoclip ali que o videoclip teño que facer ese videoclip primeiro, o videoclip teño que facer unha queixa pública porque o de beber cubatas de trina con Coca-Cola foi un pouco mierda, pero bueno, non pasa nada, xa pasou, xa foi tempo Pero atrás. eran as 3 da tarde. Sí, non hai nin Dun nin as mércoles. No, tres. era pola mañán. Ás 11 da mañá dun mércoles. Claro. Sí, E ti fuches cómplice de todo. Sí, sí. a ver, pero despois penso, digo, hostia, joder, é que Molaba que hubiera sido aí ronciño. Joder, bueno, é que estivo guai. encendimos bengalas dentro do bretema, en plan... Sí, claro, el di que él quería que hubiera alcohol de verdad. No, xa, xa. Ah, vale, vale. No, pero ese videoclip, joder, para ser un primeiro videoclip de presentación, Buah. estivera bastante currado, a verdad. Tamén porque contamos con Ana, que equipazo, sí. Sí, sí, Ana é unha Ana genia. mellor. Madre mía. Sí, Ana pero- fixo a dirección Sí. de guión, o sea, a dirección do videoclip in situ. Sí que tivo auxiliares de luces, pero bueno, que todo o traballo previo, Sí, sí. durante e post fixo ela soa. Sí, sí. Entón, buah, o sea, Unha mellora- pasada. sí, unha pasada, Sí, sí. vamos. E ao principio, claro, nos como tampouco era o noso primeiro videoclip, non tiñamos moi claro o que queríamos, Sí. ela pensaba, a ver que me montan estas aquí, pero al final, bueno, penso que acabou moi contenta, Súper, igual sí. que nós, e veu con nos ao festival, acompañounos, Sí, e sí. foi increíble. Sí, sí. Sí, Ana, non temos máis que decirlle que gracias Sí. e cousas bonitas. Sí, sí, totalmente. É que como primeira presentación, máis alá de que se poidan mellorar cousas en aspectos, non digo visual ou na canción ou o que sexa, non? Que eu creo que foi unha presentación que deixou clara en moitas intencións, non? Porque non foi simplemente publicamos a canción, senón foi, oye, publicamos a canción, a acompañamos dun videoclip, que nos vexades xa, que vexades que isto, que a canción non é simplemente que irse a bailar, senón que vos invitamos a bailar, que vexades que se pode montar unha festa. E claro, foi esa canción. E despois vos metedes a traballar no disco. Bueno, Eh, despois vamos ao final, Sí. Sí, Polo por medio, polo medio. sí, pero ao final xa os sacaches cando xa estades con mente no disco, non? Ou... Sí. sí, Sí, porque cando gravamos ao final estaban todas as cancións compostas nese momento. sí. Sí. Non sei se Bueno, a maioría, por lo Sí. menos estaba. Sí, pero ainda sacamos un ano antes de sacar o disco. Sí, sí, sí. Sí, pero fora porque tampouco tiñamos... As cancións non estaban, creo, suficientemente maduradas. Sí. Creo que tampouco tiñamos tempo físico cada unha e Iago para poñernos a gravar, entón íbase pospoñendo. Entón por eso tardou un pouquiño máis en sair o disco. Pero igual ese tempo, ao final, resultou ata positivo, non? Sí, Pero sí, como porque que- cancións como Chulita, por exemplo, Chulita non era para nada o que é hoxe. O sea, Nada é que menos ver. mal. Sí, sí. Sí, maduraron ben e, non Sí. sei, como que fixemos os arreglos necesarios, diría. Algo que nos curtiu moito, penso, foi o ciclo este de concertos que dimos na rúa en abril do ano pasado. Sí, Que fixemos as sesións Vermús durante un par de meses, todos os fines de semana, Sí. e penso que aí... Collemos rodas. Sí, aí vemos rodaxes, sí. Estivo moi guai. É que non hai nada como tocar. Para mellorar ou para... Literal. Se non tocas, ao final non hai esa... máis alá de instrumento, non? Que falabades antes dese cambio nos instrumentos, non? Que sempre axuda, non? Unha guitarra mellor, unha batería mellor, todo axuda a que sone mellor, pero se non tocas, da igual que teñas un instrumento da hostia, que non se vai a notar que as cancións están máis traballadas. Sí, porque hai proxectos que, por exemplo, nacen primeiro no estudio e despois de ter igual xa un repertorio de cancións, como que o propio artista decide buscar un directo, sabes? Empezar a darlle voltas ao directo. Nos empezamos sequera co directo antes de que o proxecto como Sí. Sí, que houbera un proxecto. Empezamos a tocar xuntas antes de que existiera un proxecto. Entón, sí, por eso apostamos tanto tamén por o directo, porque é o único que coñecemos. Tocar en directo. Un directo no que vos acompaña Iago, que foi con quen gravachedes, con quen lle deu forma a todo eso que pasaba polas vosas cabezas, que tocabades aí nas vosas casas. Que importante é el, tanto a hora da grabación do disco, porque supoño que de alguna forma tamén vos axudou
a que sone como sone, máis alá do seu traballo en produción, senón consellos que puido dar ou algunha cousa que puido dicir, oye, isto igual de así ou tal, que non sei se foi o caso, e agora que ainda por riba vos acompaña aos concertos, que claro, que é mellor que el para saber como facer que eso sone ben nunha sala ou nun festival. Literal. Sí, aparte, Iago, como que é unha persoa coa que temos moita confianza, entón, gravar o noso primeiro disco con el, creo que foi un acerto por iso, porque non sentíamos tanta presión de que está a gravar alguén que non coñecemos ou que Que non... nos vai xulgar. Sí, non, con Iago foi todo como moi fácil. Sí, sí que se involucrou bastante tamén en buscar arreglos con nós. Tamén porque unha persoa al final, comentábamos tamén, porque nós como temos moi integradas as cancións, íamos como por unha dirección. Moitas veces tamén, axudounos moito a súa visión externa de decir, oi, por que non probamos aquí poñer isto? Eran cousas, o sea, na mirande da parte das veces, esa visión externa axudou moito as cancións a ter pois, máis chispa ou partes máis... De feito, Ichi sacouse uns baixos tremendos. Sí. Foi moi divertido. Claro, porque ao final, volvendo ao principio, non? O de ter un equipo, ter xente que está con vos, claro, se vos gravarades na casa, eu que noto moitas veces non falando con grupos ou incluso con traballos que van salindo, e notas que, claro, son traballos que están feitos na casa, por xente que se grava el solo, fai a produción, e moitas veces se nota igual algún vicio, non? De que diste, que igual non é perfecto, porque claro, pásanos a todos, non? Calquera que fagamos algo personalmente un solo, se non tes unha opinión externa, é moi difícil cambiar, porque no momento no que te parece que está ben, non te das cuenta que igual hai cousiñas que, ostras, se metes mellor un baixo ou a batería lle das aquí un máis importancia ou lle das a tal, ou aquí a voz ou aquí os coros, e diste, hostia, pois mira, queda de puta madre. Sí, o sea, o proceso creativo con él foi chulísimo. Sí, además, é o que di Elena, que non tiñamos esa presión nin de chegar ali e sentirnos xulgadas, nin de temos este tempo para gravar isto, nin de tal. En plan, nos tomámoslo con moitísima calma e dicir, hoxe imos ver esta canción, que podemos facer aquí? Que podemos sacar de aquí? De feito, foi como un bastante longo proceso en sí de gravar, porque entre que currábamos ou estudábamos ou tal, os horarios tamén era complicados e adaptouse mogollona, no? O rollo íamos polas mañás, polas tardes, entre semana, fin de... Sí. Creo que a sinopsis, o sea, a unión de todos os factores foi o que fixo que estivéramos tan contentas co resultado final. Claro, porque agora que xa o proxecto é máis serio, agora que xa estás tocando máis, agora que hai un disco, xa que hai cousiñas, o de compaginar vida personal, vida laboral e vida musical, como ides levando? Porque... Bueno, pois dormindo moi pouco. Bueno, xusto neste momento temos que ser sinceras que neste momento estamos un pouco máis Sí, se esperando mellor. sí, agora mesmo sí. Pero vemos dunhas etapas duras. Sí. Unhas etapas moi duras. Elena, por exemplo, estudiaba, traballaba, ensaiaba. Ensaiábamos, non me acordo. Os domingos. Sí, porque non había outro día. Echi tamén, coa locura de horarios, Andrea teña que ir ao concert, a clase, logo as misas. Eu deixei o traballo, de feito, porque non daba máis. O sea, bueno, ao final deixámoslo... Elena tamén o deixou. Bueno, porque cambiei de traballo, e aquí seguimos estudiando e traballando. Sí, non, claro. O sea, estamos a tope. Pero bueno, neste momento estamos compaginando mellor que nunca, creo. Sí. Como máis liberadas. Eu cambiei o hospi por un centro de salud, que é horario de mañás. Sí, porque tamén dentro desta evolución, tanto que falábamos agora no Enriba do Escenario, tamén esta evolución de como saber levar estas cousas, non? Porque ao final, o que sempre repito aquí, a xente que non se pense que aquí da música, vivir ben da música, moi pouca xente, ata os grupos que a xente poida ver que están en varios festivales, que tampouco se pense que son ricos, hai algúns que máis ou menos, poden vivir, que poden deixar o seu traballo, pero é jodido, porque hai moitas cousas. Home, nos agora estamos flipando porque comezamos a cobrar. Claro, antes era todo para o grupo, porque claro, entre o disco, videoclips... Hai que pagar todo. Sí. Agora tamén, pero... Agora tamén, pero...
Agora que comezamos a sacar é que flipamos. Sí. Ahora é cando se ve que todo o esforzo, non? Esas horas en dormir, esos turnos de traballar, estudiar, ensaiar e non parar, compensa, non? Que de certa maneira... A ver, Sí, sempre nos compensou, Sí. penso. sí, creíamos, sempre creímos en poder sacalo adiante, quero Sí. dicir. É cando che gusta o que faz. Sí, claro. Tamén é unha vía de escape, Leria, Claro. do Sí, resto sí. da vida. E nos quedamos para ensaiar xa está. Ás veces quedamos para ensayar, pero estamos 2 horas falando. Sí. Ou merendamos. casa. A miña parte favorita de quedar para ensaiar, pero merendar. Sí. Sí. Pero que claro. ese tamén é ensaio, creo eu, non? Porque Sí. ao final, vale, hai que tocar, hai que probar cancións novas, hai o que queiras, pero tamén o levarse ben, o cada vez ser máis amigas e ser máis grupo, creo que quizás sexa máis importante que calquera outra cousa. Sí, a ver, Sí. nós somos amigas desde que comenzamos prácticamente. O sea, cada vez máis. Claro, Mo- por eso digo, porque ao final todas estas complicacións que puedan surgir en concertos, todo isto de buscar datas, todo isto de ir a sitios, sacar cancións ou buscar o que sexa, se non tedes unha unión boa de amizade, hostia, eso sería complicadísimo de levar todo, Sí, desde logo. Sí, Totalmente. mínimo sería máis lento Sí. o proceso máis raro, pero... Yeah. É que somos amigas, o sea, Sí. o sea, fora de Leria estamos xuntas tamén, Sí. sempre que podemos, así que... Home, ides a concertos, Claro, sí. ides a festivales, a moitos festivales xuntas, e iso ao final é o bonito, non? Tamén. Pinchamos no caso de San Xoán. É que, tío, as mellores festas que recordo dos últimos anos son as 4 xuntas. Buah, é que... En plan, sí, total, pero das mellores, de verdad. Non quero que pase por alto o que acaba de dicir de pinchar no Cazuza, porque claro, hai xente que non é consciente, outros non somos conscientes de todo porque non vimos todo, pero é que esta xente aquí no San Juan, na Coruña, o que en teoría, a priori, era unha festa de San Juan na que tocaban varios grupos, tocaban varias personas ali, personalmente elas pouco a pouco foron montando unha rave Sí, acabamos sendo DJ Setleria. Sí, adoñámonos da calle. E que ademais viña xente e dicía, deixade de pinchar indie, que se non marchamos, non sei que, non. Sí, bueno, Foi máis carretera. No, foi o mellor do mundo. non ides a pinchar cosas que non vos guste, ides a pinchar o que vos mola, o sea, xa está. Só estábamos pinchando temazos. Temazos. Sí. Claro, solo temazos, e a xente estaba pasando Sí. increíble. Mira, foi tan bo día. Viva San Juan. Viva San É Juan. que ao Ainda día non seguinte xa recuperamos. foi un pouco máis complicado. Sí. Que ao día seguinte xa foi un pouco Sí. máis complicado, pero bueno. O día seguinte foi. Eu vos lo dicía fora da grabación, pero o de plantexar un Leria DJ set Está aquí, nada. non é descabellado, o sea, vos No, xa tocaches, falábamos. que vos tocaches, por exemplo, con Rocío Saiz, que Rocío Saiz ten o seu traballo, o seu grupo con que toca, e despois tamén ten a súa faceta DJ. O sea que Pero hai moitísima xente. Sí. Os de Dorian, os Sí. de Tamén. Sidoní, tamén. Sí. Os Que fa- está aí moitas veces. Sí, veñen a Coruña a pinchar. bueno, Luz Dop tamén teñen un set de... En serio? Ah, Sí. bueno. Non é tan habitual, pero sí que teñen pinchado algunha vez, Coño, Ortiga tamén, non? Sí, tamén. Agora tamén o DJ set. Sí, Bueno, sí, tamén. chulísimo. Pois, oye. DJ set, Leria, bodas e bautizo. Home, Non só se podemos subir á barra. A bailar. bailar. Se non eu paso, sinceramente, se non me podo subir a algún lado a bailar, Reventaron a barra. claro, e que podedes tocar os temazos que queirades vos. Libertad no que pinchar. Sí, claro. Sí. Mira, Guai. falando de temazos, quero preguntaros por unha canción, porque eu sei que hai xente que non é consciente, e vos creo que tampouco sois moi conscientes de que hai unha polémica cunha canción vosa. E a verá. Hai unha polémica, pero unha polémica bestial. Con cal delas. Hai unha, a ver, unha canción porque, claro, o que pasa é que é unha canción que vos plagiaron. Que nos plagiou The The Weeknd.
A min hai unha nena que me di que defende e asegura que a canción é vosa e que Rosalía e The Weeknd plagiaron a canción. Pois a nena terá razón. Terá razón, non. Que vos dicir? Os Que nenos bueno. sempre teñen razón. E que aparte a esa nena encontreima fai pouquiño nun festival, estaban poñendo a canción de The Weeknd, de Blinding Lights, e veo o padre con ela e díxome que a nena acababa de decir que estaban pinchando Leria. Estaba contenta. Bueno, non somente os pequenos, porque a mí meus pais chegaron outro día dicindo puxeron unha canción vosa nun anuncio de Peugeot. Ah, E sí. eu, como? Hostia, E claro, non era Non era nosa, claro. A ver se nos vai ter que comezar a pagar el. Era nos. a ver, fora coñas, porque coño, estamos falando de Rosalía, estamos falando de The Weeknd, que decir, estamos falando de artistas de renombre absoluto, cunha canción que sonou en moitos lados e Xa. que haxa xente, incluso nenos, pero que poida dicir que lle parece a vos e que os copiaron, hostia, ni A tan ver, mal. hostia, eso significa que a nosa versión chegou, joder, sabes? Sí. Que a nosa versión E calou. gustou, Claro. porque ti te fijas de algo que pode ser unha copia cando gusta, que digas, tío, hostia, me gusta isto, coño, por que que pasa aquí? Que andan a facer? E dices, ti, joder, Pues sí, literal. A ver, é unha canción que nos encanta, Sí. Tocala, Tan divertido en sí, directo. super. Que sempre é na que hai máis povos, e que É o mellor. me levanta xente, a versión que fixechedes queda guai, a verdad, queda disfrutona, queda moi disfrutona. Está guai. Aparte que a letra non é tan complicada, que eu fíxome moito na xente cando tocamos que non a coñece e xa no segundo estribillo xa está Sí. cantando. Mm. En plan, xa se quedou coa letra e se está cantando. O sea que, bueno, maravilla, tío, vamos. Mira, Triunfou. quero preguntaros por outro día exacto, por ese día da Galega Fest. Ese día da Vale. Galega Fest porque, claro, hai probas visuales de que eu o disfrutei, bastantes probas de que eu disfrutei. Eu vi outro día cos meus pais e din, pero este que chupa tantísima cámara. De feito, teño a Marga un pouco enfadada porque me enfoca máis a min que a ela. E digo, eu que sei, Marga, eu sou máis alto, entón a cámara non nos pillaba os dous. Que vais facer? É que es moi televisivo, tía, Sí, sí. Gustas a cámara. E eu a min encantame a cámara, sabe, que quere Claro, oxalá ser famoso e ter 50.000 cámaras. Claro que sí. Como foi pa vos? Que dentro destas datas que van saindo, pero vos din que ides a tocar nun programa da Galega con The Rapans, Futuro Xa. Alcalde como Nelius Dop, que se vai a emitir, porque agora mismo esa é unha actuación aparte, joder, na Galega en directo. Que decir, Que non sole pasar que é moi raro. directos na galega. Home, o festival que se gravou nesas datas, o Quero Te Fest, en Oleiros, prácticamente foi todo en playback, gran parte do que Foi todo que en foi. E vos cantas en directo, como é? Decir, hostia, que nos teñen en conta aquí para estar na tele, para un programa, un festival que algo especial. Buah, non o creíamos. Ademais, outro día cando emitiron na televisión, comezaron a chamar todos os amigos do meu pai dicindo, pero está Andrea na tele. A ver, cando nos lo anunciaron, pusémonos super contentas. Sí. Super contentas. Home, Flipando sobre todo por a xente porque compartíamos cartel, porque rollo xente que nos escoitamos. sí. Un día máis, síndrome de impostor porque non nos creemos estar, sabes, aí. Pero efectivamente, aí estábamos. E bueno, logo chegar ali, o proceso foi moi sencillo, o sea, toda a xente creo que botounos, o sea, unha man enorme. Sí, Fixéronos unha empanada con Sí. noso nome. Sí, sí. Buah, Icónica. Estaba moi boa. Sí. Super rica, o sea, gracias Discoteca Hermo e que fixera empanada, de verdade. E nada, Mola esos detalles, non? Ir a sitios e que vos cuiden porque, joder, ao final hai cousas que son reales ahora mismo no mundo da música. Primeiramente, sodes un grupo xoven que estades empezando, pouco coñecido para moita xente, e sodes mulleres. sí. E que pase eso de que vos poidan cuidar ben, é de aplaudir. Non soe ser o máis típico, Sí. vale? O sea, hai que decir as cousas boas e tamén hai que decir as non tan boas. Pero neste caso sí que foi moi bo trato. Sí.
E Guau, todos os pero artistas. un dos mellores caterings que tivemos nunca. Sí, buah, estaba todo boísimo, deronnos de comer a reventar, Sí, tiñamos sí. para beber o que quixéramos. Bueno, ti xa o sabes. Sí. Eu comprobei, eu comprobei que a empanada estaba rica, o sea, a cosa Polo como que son. sea, ti xa o sabes. É o que dicía Mai, Sí. que os artistas en plan foron encantadores todos con nos e... Ujú. Molou un montón o ambiente que se xerou, sabes? Sí. E como que Sí, iso é o que fai a escena ao final, sabes? sí, que además nunca coincidíramos cos de Monolius, por exemplo, eran súper agradables. Sí. Estábamos ali tomando unhas cervexas con eles e... Sí. Son uns fenómenos, a verdad. Son os fenómenos. Sí Mola que eso, non? Encontrarse máis alá do trato que vos poidan dar equipos de montaxe ou demais, porque se queredes falar un pouco deso, tamén podemos falalo, porque é importante visibilizar esas cousas que vos poden pasar, pero o positivo, non? Encontrarte con outros artistas, que estás con eles, coincides, xente que joder, xa levan máis tempo, que xa teñen un percorrido, e que vos traten ben, que vos traten non ben, senón como hai que tratar, me refiro, normal. Sí. É bonito. É bonito. Sí. Joder, que a, non sei, que a xente se interese tamén, que che pregunten, e dis ti, hostia, Sí, porque ademais non é tan habitual, porque no. cando tes un grupo íntegramente formado por mulleres e compartes moitísimas veces cartaz pero só con homes, ás veces non é tan fácil como parece interactuar entre nós, o sea, hai como un pouco de barreira, e ali sentímonos super cómodas, eu penso. A diferencia de idade, porque tamén Sí, son tan tamén. novas. Porque moitas sempre somos as veces. máis novas dos cartaces. Sí, pero bueno. Ti xa o biches, había moi bo rollo. Sí. Era moi guai, porque Co dono da discoteca tamén super bo rollo. Sí. Con toda a xente de producción, Sí. Sí. coa xente da galega tamén, super bo rollo. Así que, bueno, ese día creo que quedamos moi contentas. é que o que dicides agora de ser, primeramente, o de ser o único grupo de mulleres é unha cousa que creo que personalmente eu, xa que me dedico un pouco a isto, deberíamos todos denunciar máis, non? Porque cantos festivales non hai mulleres a nivel España xa non foro Galicia, cando hai moitas artistas que poderían estar presentes Sí. a igual nivel ou superior de moitos homes que están aí. Pero que pasa non de, joder, que parece que sodes novas, non tes nin idea, e precisamente estamos con xente que mismamente de sonido creo que algo sabedes en canto a levar un tema sonido, por exemplo, a montar, a onde hai que poñer os cables, creo que deso, pois Polo sabedes que un pouquiño, Sí, que Polo non te que traten de sea, menos, porque sí. xa nos ten pasado que a Elena, por exemplo, veñenlle dicir como ten que colocar a caixa, sabes? Sí, En plan, son baterías, non sei, montar de primeiro de batería montada. Claro, home, podo entender que se ves que non é capaz, que se lía, que tal, oye, precisas axuda. Tamén hai como comentalo, pero de primeiras, coño, deixa que está montando, deixa que está despreparando, deixa que estás poñendo as cousas. Non hai que xa pensar que non sodes capaces. O sea, Sí. Sí. Esta xira eu estuve chinando moito menos, porque tamén ven Iago con nós, Sí. ou, Sí. o Jesús, ou, bueno, o técnico que teñamos de man nese momento, e obviamente unha xente que ten un trato máis cercano con nós e nin se lle ocurre pola cabeza vamos, tratarnos pois, ou de que non sabemos, ou con superioridade, ou que sexa. Entón, esta xira estou me enfadando moito menos. Digo, falo por min porque son moi propensa a enfadarme cos técnicos. Pero Sendo non, técnico. sí, pero non sen motivo. Por faltas de respeto, por faltas de profesionalidade, seriedade, por lo que estamos comentando. Somos rapazas moi Sí, novas. o mesmo de interese. Sí, Porque ás veces parece que, como Que- este, o sea, como somos nós, van traballar, pero bueno, que se la sabes. suda, colega. Sí, Sí. básicamente. Eso, o sea, moitas veces costa que xente que non sabe quen somos, bueno, que tampouco hai moita xente que sepa, joder, que tampouco somos ninguén, pero quero decir que como personas xa mismamente, que Claro. costa que a xente te tome como profesionales. Sí. Sen que Sabes? vaya con prexuizos, vale. Perdón. pero fíjate que eso, o de que non sepan quen sodes, non é justificación para nada, porque No, claro, por eso, digo que eu non. teño visto algún caso, algún festival de chegar a algún grupo que máis ou menos ou algunha sala de algún grupo que ten un percorrido xa interesante que aquí non é coñecido e ver como, joder, como non é coñecido,
non hai que preocuparse, non. Vos ides a traballar, porque non hai que olvidar que é o voso hobby, é o que pasades ben, pero realmente é un traballo, o sea, ahora mismo estades traballando. Ahora mismo Sí, sí. e antes incluso, antes de estar tan profesionales neste punto que estés agora, non? Pero é un traballo e como tal hai que respetar. O sea, non hai máis. A Sí. persona, o sea, É que, sobre todo, o ano pasado ou así, bueno, houve máis de algún bolo que ao principio, igual, na proba de son, están os técnicos ou quen fose así un pouco máis reacios ou os de prodo, o que sexa, e despois de rematar o concerto de vir darnos a noraboa e dicir, guau, non Claro. esperaba de isto de vos. pero de pasar moito ao principio, Sí. sabes? Sí. Ou, non sei, sí, o sea, pasar, el rollo pouco serio. Sí. E a min iso cabreábame moito. Normal, pero é que eu creo que é normal, ao final, coño, o que queredes xa é difícil ir a tocar a calquera sitio, porque podes ter moi pouca xente, poden pasar problemas por lo que sexa, que se pode romper unha corda, pode pasar calquera cousa, non, que xa complican ter unha actuación cando ainda por riba notar que non estades sendo ben tratadas, o sea, xa polo Sí. menos ter un bo trato, que despois pasen outras cousas, bueno, pero ter un bo trato que é o primordial. Sí. A sí. Súper incómodo estar traballando con xente que ves que non te valora o que está pasando de ti, sabes? Ver a diferencia de trato, igual ir varios grupos, e nos por ser mulleres e ser pequenas, en plan novas, Sí. ver que nos tratan iso, que dicían hai con diferencia, que estaban pasando e tal, e logo ver como a outros grupos de homes, pois sí que lles trataban así como Home, máis... É como, poñendo o exemplo este da Galega Fest, é como se a vos non vos chegan a facer unha empanada igual do mismo tamaño que o resto. Poca broma, pero sí, Coa comida non se xoga. Coa comida non. A ver, tendo en conta que os vosos ensaios son comer, pois Claro. aí o que, hostia, que ese día estabades preparadísimas xa para o posconcerto, para previa, para despois ter comida, o sea, o Sí. de comer, aí estabades listísimas xa preparadas, non? Sí, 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 Eu non me escondo, tivemos comida todo o rato. É a miña parte favorita dos bolos, o catering. Sí, sí. Tedes algunha cousa que vos gustaría ter sempre no catering que digades, bueno, isto ten que ser imprescindible de ter? Hai algo así imprescindible que... Hemos comentado algunha vez. Tortilla. Tortilla. Sí. Sí. Se fora da nai de Elena. Sí. A ver. Pero os muffins de chocolate do Mercadona... Ah, Sí. guau. Claro, é que nós cando ensaiamos e paramos para merendar o que sexa, temos un Mercadona ao lado do local. Entón, imos e sempre collemos as mismas magdalenas de chocolate. Entón, guau, sí, eso estaría genial que estivera no... Tortilla. Pero de postre magdalena. Sí. Se puidéramos... O frutita. Frutita. O sea, que igual agora habería que primeiro pedirlle a Mercadona que vos patrocine e vos de magdalenas. Fixemos nos un vídeo en Mercadona. Sí, é verdad, que o vin, sí. Sí que tedes aí. Pero non postar. Non lles interesa. Eso, e despois igual contratar a nai de Elena como cociñeira para que vos leve as tortillas ou faga tortillas. E as croquetas. Guau, Pero, hostia, pois igual o seguinte paso, o sea, xa é contratala como cociñeira, Se non, a ver, se o sushi do Ginza, de aí de María Pita, quere facer colaboración e meter sushi nos xamelitos, @Ginza. Tampouco habería problema, non? Vos valería tamén. Sí, O sea, sí. ao final vos valería comida, basicamente, non? Sí, agradecese. Pero guai, esta fin de semana en Vigo, por exemplo, que nos puxeron ali chourizos e unhas Sí, pizzas o- riquísimas. E tortilla. E tortilla, agradecese moito. A verdade é que temos que darles gracias a todas as organizacións cos que estamos traballando ata o momento, porque esta xira tivemos catering sempre. Sí. Sempre. Bueno, excepto nos conciertos das salas, que... Sí, No, pero pero a zona, sí. o catering da sala de Santiago, da Sí, zona, Da Sonar, guau, sí, flipas, tamén, flipas. sí. buísimo catering. Sí, no, é que, de verdade, esta xira está sendo super guai. Nos valorando os concertos. A ver, é que ao final, por exemplo, o público pode ser maior, menor, estar máis enganchado, menos enganchado por distintas circunstancias, pero Pero se despois baixas do escenario e tedes comida, Claro. Xa está. Sí. xa se leva mellor, non? Pode defraudarte, a comida non. Non se valora o suficiente, porque ti, Bueno, o sea, sabes o que é sair e ter que recoller todo, e igual sair ás 2 da mañá con fame, e dicir, Claro. agora que como, cando chega a casa.
Agradece moito. Agradecese moito. Sobre todo porque está todo Dios súper atento. Sí. Joa, rollo, Súper joder, pendientes. como... Qué guai, estás como na casa al final tamén, o sea, Sí. agradecese moito. Que guai, tocar. mola. Mira, quero faceros algunha pregunta. Varias preguntas que veñen, non sei se vos lembrades que algunha vez vos teño falado dela, dunha fan que tedes no outro lado do charco. Igual tedes máis, pero dunha amiga miña personal de Glendi que dixe, oye, que vou falar con elas, tal, e me fixo aí varias preguntas. Ajá. E claro, unha xa quería facer eu, non? Pero xa que me dixo ela, pois vamos a facer de parte dela, porque na primeira conversa, mira como se lembraba ela do que dicíades na primeira conversa, que se lembra de moitas cousas, oxalá eu ter a súa memoria, que dicíades que unha colaboración soñada era con Ginebras, era que vos molaría, lóxicamente, porque creo que estaría guai, Sí. pero agora mismo, neste punto actual, da escena de Galicia e de fora de Galicia, con quen vos gustaría colaborar e se en mente hai nun futuro algún feat ou algunha cousa con alguén, porque no disco hai xa algunha colabo, non? Pero se hai en mente algunha outra colaboración. De aquí de Galicia. Con... Sí, Sí. igual con Guadi Con Galego. Guadi Galego. Sería Sí. increíble. Va, eu cheraría. Sí. Ese estaría guapa, Pero, con SES, por exemplo, que nos flipamos cando... Sí. Porque houve un tempo que tocamos unha versión de SES e agora tocamos outra. Sí. O ano pasado, no Día das Letras Galegas, tocou Nos jardíns. nos xardíns de Méndez Núñez, e fomos a vela e despois quedamos para sacar unha foto e dixémoslle, nós temos un grupo e tocamos e di, xa sei quen sodes Leria e tocades co Xenio Destrozado. E nos así. Sí. Literal. Sí, porque Sí, o seu batería creo que estaba nun concerto algo así, e mandoulle un vídeo. Un vídeo, sí. Wow. E Hostia, sí, Acordouse. E que se lembrara, non sei que, flipamos. Sí. que guai. Sí, a ver, obviamente son dúas mulleres que nos inspiran moitísimo, tanto Sí. Guadi como SES, entón, bueno, poder colaborar con elas Sí, é un soño. é un soño. Aparte que xusto Guadi é como máis, ten un tipo de música máis tranquila, aínda que é épica, pero que tamén cadra moito con a parte do repertorio que podamos ter nós. E SES pode ser un pouco máis vivaracha, un pouco máis divertida, que tamén cadra moi ben co outro tipo de repertorio que podemos ter. Sí. Entón, como que cadraría a perfección. De feito, Guadi tamén nos recoñeceu, bueno, de Sí, redes e tal, pero foi lindísima, porque fomos ver o seu concerto no Colón, Maio máis eu, e ao rematar recoñeceunos ela, deunos unha aperta super forte, e, super. É miña nai. É a nosa nai. Sí, literal. É a nosa nai, Guadi. Joder, pero que guai, non? Que falamos antes de compartir con artistas ou ese síndrome de impostor por estar con xente que escoitaba, ou tal, Sí. que estes dous referentes, porque ahora mismo estamos falando de dous referentes da música galega, como son Sese e Guadi Galego, que, por exemplo, de Guadi a vin en Ferrol e foi das mellores experiencias que tive na miña vida, porque aquelo é algo Vale. histórico. A SES todavía non a poden ver en directo, ten narices que todavía non a vin en directo, pero que esas dúas referentes, que esas dúas artistas cunha carreira xa tan potente, tan importante, vos recoñezan. Pode parecer unha tontería para moita xente, sí, a recoñecen por foto, tal, pero ostras, demostra que non, o que falamos antes, non son xente que está nun altar, senón que son xente a pé e que se fijan nas cousas. Xente humilde. Sí. O sea, eso por diante sempre. Sí, sí. O Por sea diante que sempre. haberá que lanzar este comunicado para que, bueno, estudiedes unha colaboración, viredes, vos metades nun local de ensaio, pagades algunha canción e poida surgir algo. Oxala, o amor. Sí. E logo, que preguntabas tamén colaboracións que... De fora, de alguén de fora de Galicia con que tamén vos gustaría colaborar. Alguén que descubriredes agora ou alguén... bueno, a mí sigue parecendo ben colaborar con Ginebra. Con Sí, Ginebra, sí, sí. con Ginebra foi... Sí, é increíble. É Sí, que moi. este ano, o sea, o ano pasado en outubro, fomos ver as Ginebras ao Within No Within, Center. Sí. que estaba petado, Sí.
Foi maravilloso. E puxeron un vídeo da súa trayectoria, de como comezaron ata o día de hoxe, e foi un momento que estábamos ali as 4, en plan, chorando como magdalenas, todas abrazadas, en plan, oxalá nos algún día. Sí. Despois, colaboracións que posiblemente poderían ser realistas daqui da industria, eu vou dicir que fixemos migas con algunha xentiña que tamén está no panorama, e que igual podería salir algo nun futuro non tan lonxano. Interesante. Entón, bueno, Alguén o sea, que cantou con nós pode ser, un par de concertos. falado está, a ver que onda, a ver se pode chegar a bo porto as negociacións. É que eso Pero está sí. guai, non? Que poden surgir esas colabos, e sobre todo, máis alá de incluso das desexadas, esas que poden surgir por circunstancias, non? Que de repente coñeces a alguén, se sube a cantar por algún motivo e di, súbete a cantar un pouco pola coña, ves que pode molar, fas boas migas, tes relación, e que según unha colaboración por esa parte de amizade, Sí, ten que ser tamén moi especial, que poida surgir algo sí. así. É moi divertido, super divertido. Así que genial, señal. Volvendo o de Ginebra, porque, claro, eu vou dicir algo, non? No, porque, joder, me parece flipando o que acabas de dicir, porque claro, ao final, a vos vos acercan nenas dicindo quero tocar, está sendo un pequeno referente xa para algunhas meniñas, para algúns meniños. Ginebra para vos é un referente, o que falábamos antes de pensar que se poden conseguir as cousas. Sí, para Ostras, non somos esas no concerto de Ginebra. é un Within Center, o sea, actuar no Within Center, que non é unha tontería. Sí, é que ademais, Mayra e eu vimos a Ginebras na IN que non estaba nin sequera petada, o sea, non había moita xente. E despois de 2 anos, penso, máis ou menos, no Within, que é como, jova, Sí, sabes? literal. Non Dios. E aparte, fóramos velas no COVID, con Sí. mascarilla, imagínate, había xente, non nos equivocamos. Pero que Había pasa? xente, Que, pero non... por exemplo, estábamos na primeira fila e tiñamos espacio de sobra. Sí. Pasa que, o sea, a xente non estaba pelotonada, tamén se digo, había COVID, claro. Sí, bueno, pero eu fun a ver un concerto de Zo con COVID na Pelícano e a xente estaba pelotonada. Me refiro, si nese momento o grupo provoca grandes dosis de fanatismo, por así poñer unha palabra, pasaría igual. E sí, O sea, é verdade. Eu estou seguro que ese concerto do Within ou algún concerto agora, a tal como están Ginebras, aínda que haxa COVID, se lía. Literal, Sí. literal, sí. De feito, non sei como lles foi na Capitol, pero creo que tamén sold out. Sí, sold out que... Sold out e brutal. Si, fixeron un soldado que quería ir eu. Chegamos tarde. Que fixeron sold out, que él quería ir, que tamén... Eu quería ir, e cando quixen saber que podía comprar xa non había maneira. Non había maneira. Mira, ahora que xa estades tocando en sitios, xa estades dando pasos, xa daquelas falamos un pouco de onde tocar, pero que sitios agora vos gustaría poder tocar, que salas, onde vos gustaría poder levar a vosa música? Home, por comezar así un poquinho, na Capitol penso que... Estaría Está bien. A Capitol estaría brutal. Sí. Pero Brutal, bueno, brutal. se cae un coliseo como está en Xugueiro, non imos dicir que non. Home, mira, Capitol ou Coliseum, eu fago un chamamento a Ginebra mismamente, se volven outra vez por aquí, que vos leven de teloneras, que... Home, se digo eu, Sería podría... un placer. Home, vos mirad ahora, por exemplo, de Rapans a Pero telonear a la raíz en no Sí. Coliseum. Que dicir, vale, igual de Rapans agora non poden facer, eu por min encharía o Coliseum con eles, pero igual é complicado facer un Coliseum e, sin embargo, van a telonear a la raíz. Pois, Sí. oye, igual desa maneira podes facer un Coliseum pronto, quen sabe. Sí. Buah, Oxalá. oxalá, sí. Sería un soño, Sí, sí. A mí gustaríame tocar... Estaba pensando, xa me olvidei. Decide vos, mentras penso. A ver, hai festis aquí en Galicia que mola mogollón, os que estaría super guai formar parte do cartaz. Buah, o Revenidas, O Portamérica, non sei. O todos Caudal. estes, O O Caudal. Caudal. Que moi o Caudal, que van a que- ser este ano. É que no caudal pegado As igual. Ganas. @carrilanas, @osa do mar, Home, eu fago un chamamento, de feito,
este ano poulles comer a cabeza aos dous a do mar porque vou estar ali. Este ano non foi, pero ano que ven, o sea, ten que ser. De feito, ali hai unha persona, Claudia, que tamén vai estar dando a lata. Sei que tamén ela vai a dar a lata para que o ano que ven poida pasar. @ Bruselas Ea, Migración. Migración. Eso, É o que iba a decir, migración. no é migración. Tamén Dios. Caran Novo, que sei que ves moitas veces as conversas, contacta aí con elas, o sea, Dios, Claro. faríamos Verdad. tantísima ilusión, mira, Info migración. @6Ps Produccións Creativas. Dios, sí, sería un sueño, o sea, sería brutal. que Verdad. serían, joder, esas cousas, non? Que despois as carreiras poden ser máis exitosas ou non, pode ser ricas ou non ser ricas, pero xa ir a esos pasiños, non? De tocar en esos festivales, en esos sitios que vos ilusionan, sería como ese premio de dicir, vale, pois igual non nos facemos ricas con este concerto, pero, hostia, tocamos aquí, subimos este escenario. Sí, Sí. sí, 100%. Uf. Sí, de feito, coido que o de ser ricas é totalmente secundario. Sí. Falábamos Sí. hoxe xusto que nos queremos ser como a voz de Andrea, chegar, levar 50 anos tocando, seguir a hilo, seguir estando xuntos e se pode. Wow. Sí, sí, totalmente. O sea, é a nosa victoria. Quero decir, xa dende un principio nunca o fixemos por o bolsillo. Obviamente, é necesario cobrar para vivir, pero vamos, o sea, que o que vamos a levar ao final toda esta experiencia e os recordos, todo o que sintamos. O sea, non vamos a acordarnos dos cartos, hombre, se nos falta un día acordarémonos, pero quero decir que non vai ser o máis bonito, vai ser Está moi complicada vivenda en Coruña. Sí, está complicada, está complicada. Porque ao final as carreiras musicales ben sabedes, non? Vos seguides moitos grupos, escoitades moita música, sabedes que un día estás arribísima, noutro día de repente desapareces, os cachés, podes ter un caché da hostia e despois o caché volve a baixar porque xa non estás tan presente e ao final, claro, se pensas solo en cartos, tamén sería agobiante. Non se la contas. Sí, e facelo solo polos cartos tampouco quitalle un pouco a maxia ao proxecto. Nós o facemos porque non podemos vivir sin isto. Vos facer outro chamamento para que vos podan levar de teloneras. Que hai un grupo que ahora vai sacar disco novo e tamén se actúa por aquí, Love Lesbian. Santi Balmes, digo, eu non querera facer unha colaboración en plan así como en galego, en catalán. Hostia, estaría guapísimo. Podría estar guai esa, De que me estaba vindo ahora a cabeza, digo, joder, é que eso podría Outro estar tamén. soño. Lobo Lesbian é literalmente o Sí. meu grupo favorito da vida. O sea, Sí. bueno, comezamos tocando na calle cancións deles. Tamén fomos a Sabes? velos o ano pasado no Coliseo, máis caro. Fomos ver no Coliseo, este ano volvemos no Camiño. Sí. Que tal Brutal. son? Que tal a especie de velos no son tamén? Moi guai. Super guai. A ver, eles estaban moi relaxados. No son estaban rollo pampachaos. ¿No? Estaban Gustándose. cómodos, Estaban sí. cómodos, estaban super cómodos. Sí. Pero velos en directo é que unha pasada, sempre. Sí. Tocan que te cagas. Ai, unha música brutal, Sí. tío. No Coliseo toda a escenografía que Sí. levaban, en plan Sí, no Coliseo tamén fora genial. Sí. Eu teño ganas de velos. Solo os vi no Son do Camiño, no Colisión tamén non puidera ir. Vino só este ano no Son do Camiño. Hostia, moloume. Moloume velos por fin en directo. De Sí. feito, Andrea Maiseu, cando nos coñecimos, que foi na escola de son, gustábanos moito Lobo Lesbian as dúas, e no Marineda puxeran no cine Un concerto. o concerto de Mago, como é? Buah. Non do- sei. el último, no, Metropolitano. no, fue no. en el Palau Sant Jordi. Para los años de cosa. Foi no Palau Sant Jordi, foi así, espera, que quero dicilo. Está por aquí. Quero dicilo. El gran tuco final. El gran tuco final. Foi un concerto épico que, bueno, prepararon xa para gravalo tanto audio como en vídeo para facer CDs. Emiteron no cine, como todo o concerto. Ok, quen vai ver un concerto cine? Bueno, pois Pois nos. Andrea Maiseu. E ninguén máis, porque non había ninguén Estábamos máis. Andrea Maiseu unha parella. Como... Na sala, sí. Non había nadie máis. E fomos a propósito pagándonos a entrada ali para ver o Saímos de concerto. clase. Sí, de feito,
fixemos pellas porque fomos de clase para ir velo. Era un motivo Sí, de peso. Era motivado, sí. E nada, fomos velo e 2 horas de concerto ao cine brutal, pero brutal, fíxose nos corto. sí. Home, diste quen vai, eu non me coincidiu así ningún artista que fixese que o fan varios, de feito, por exemplo, Taylor Swift o puxeron, Take That tamén, creo que lle puxeron tamén fai o ano pasado tamén algún concerto que emiten aquí na Coruña. Eu iría, o sea, eu a min hai algún grupo que non podo ir a verlo ao seu sitio, ou é un concerto moi especial de fin de gira ou con algunhas colaboracións top ou tal, e eu pagaría entrada no cine. Vale, No cine. lógicamente non é o mismo que ir ali, pero, joder, No, pero teñen, o sea, unhas, además non sei se eran na iSense, pero teñen unhas boas pantallas e o Dolby que teñen allí, o sea, Sí, o son... está guai. Joder, está guapísimo ir a ver o cine. Sí. Está super chulo. Aparte, como estábamos prácticamente só, estábamos gritando Estábamos berrando allí, as cancións. Sí. Brutal. que opinades? Porque, eu dicíalle outro día, Andrea, que a mí non me gustaban moito as polémicas, según que cousas, tratar polémicas, pero eu outro día vi unha polémica en Twitter en canto a xente cantando nos concertos, gritando nos concertos, que había xente que poñía en Twitter, pero es que yo non quero ir a un concierto e que este alguén cantando porque eu quero escoitar o artista. Non vos parece un pouco triste realmente ir a un concerto e non cantar? Sí, Sí, 100%. Nos berramos moitísimo. Nos imos a dalo todo. Sí. Xa se viu en San Xoán. Sí. A ver, imagino que depende da personalidade de cada un. Sí. Sí, pero eu non sei, eu contemplo, joder, non vos vou ir a ver a vos e estar quieto nunha esquina, o sea, quero dicir, eu outro día fui a ver a Estopa Uau, que sorte. que vou a estar quieto ali no Metropolitano estando en sexta fila como estaba, sétima fila, vou a estar, no, o sea, lo siento, vou a saltar, gritar e é o que hai. E despois tamén, pensando máis no músico, respecto a isto, eu creo que unha das cousas máis bonitas que che pode pasar como músico é que a xente cante as túas cancións. Sí. O sea, sí. Entón, bueno, oye, pois... De feito, é unha pasada, cando estás en riba do escenario, vas co sinier, que non se escoita moito de tal, e algunha vez quitalo en plan para escoitar mellor, e, joder, impresiona moitísimo. A xente cantando, Sí. Brutal. O sea, que, por a nosa parte, cantar. Nos meus concertos, canto máis berrades, mellor. Sí. Canto máis se berre, canto máis globos, xente, de feito, falamos antes dos globos. Igual deberías tamén que os fans leves globos e cousiñas para tirar. Sí, se queren, sí. Oxalá. Que traian do que queiran. Sobre todo que vayan, non? Máis que leve, que vayan. Sí. Buah, outro día comentaba coa miña sogra que o noso primeiro concerto con batería, que foi na Marti con Virginia Red, chegou a casa e tiña os tenis cheos de purpurina. De purpurina? Sí, de purpurina, porque levábalo pola cara, non? Sí. Hostia, claro, que bueno. Que antes nos veíamos purpurina na cara. Sí. Eu quero que pase iso, que cheguen a casa e estén cheos de purpurina. Buah. Eu aí vexo tamén unha idea loca, Sí, esa é un pouco máis liada. Bueno, Ou non. Dale, por favor. A ver, quen vai a un concerto que xa teña as consecuencias. claro. Temos que avisar antes. Sí, que firme Por unha eso. autorización, en plan. Autorizo a sair cheo de purpurina. Para ir poñendo o peche, que non acabar, pero para ir poñendo o peche, poñendo a mente no futuro. Lógicamente, onde vos vamos a poder ver que se poida contar, porque supoño que igual hai algunha cousiña que non se pode dicir, pero máis alá deso, de onde vos pode ver, que para iso vai a estar as súas redes, na descripción, como sempre, as súas redes para que as sigades. Como vos plantexades o futuro? Porque eu, por exemplo, hai unha canción que eu espero que gravedes pronto. Nós tamén agardamos de gravarla moi pronto. Sí, de feito xa empezamos a falar con Iago para gravala. Bueno, comentouse, vale, que sí. Está sobre a mesa. Hai máis, O Sí, sea, hai nos máis estamos cancións, tocando sí. esta porque foi a que nos deu tempo a poder levar ao directo tal. Pero temos compostas unhas poucas máis. O sea que... Música verá. Sí, música verá, sí, a música non vai parar. Cada vez imos gravar máis rápido, porque xa vamos collendo soltura, ritmo de traballo, cada vez, como xa vamos encontrando máis o noso son, as cancións fanse máis rápido tamén, porque son a nós. O sea,
quero decir, tocamos pois o noso estilo. Entón tamén non van a estar 2 anos madurando, tal vez, sabes? Estarán como moito uns meses. O menos, entón, bueno. Eu este tema que non quero falar moito da canción porque cando salga, se coincide poder facer outro converso máis adiante, quero falar da letra, un pouco de todo o trasfondo, non o trasfondo en sí, pero bueno, do que se queredes dicir con esa canción. A min flipame porque sonades moi roqueiras nese tema. Mellor. E non levamos distorsión, No, Sonades moi roqueiras nese tema. É moita máis caña do resto e me flipa. Mira, se che digo que moita Lerio, por exemplo, que agora é das que máis se saltan e máis se fan poucos nos concertos, comezou sendo unha bossa nova, Bueno, que tocábamos así en máis plan ou menos. acústico. non era unha bossa Unha nova. cosa nova, un 4x4. Pero se acercaba. E un día dixemos, temos que facer a versión rock, e quedou aí para sempre. Justanos moito cando nos poñemos roqueras. Sí. É cando mellor pasamos. Sí. Esta canción da que falamos saiu super fácil, o sea, foi unha das cancións que máis fácil saiu-nos facer a composición, literalmente que botamos 3 ensaios facendo. Sí. sí. Para min, o sea, é a canción máis leria que existe. En plan, é a que máis me soa a nós. Unha delas, sí. Sí, porque eu quero lle que pa xente para que diga, hostia, pois quero ir a escoitala, quero ver se vou ao concerto e a cantan, porque é moi disfrutona, é moi bailable, moi gozable, é moi reivindicativa, poñedes o foco en cousas, en algunhas que igual a xente non se dá conta de primeiras, pero hai cousas posto o foco en aspectos interesantes. Sí. E sí que quizás sexa a canción máis vosa, sen dúbida, ahora que o dis, sí que pode ser un pouco a que máis vos defina como proxecto, como grupo, Bueno, é que ao final pasan cousas saen afora, o sea, as cousas, a música, nos plasmamos o que sentimos, como nos sentimos, as cousas que vivimos. Que vivimos unha cousa pois deste tipo, pois tocou plasmala. O sea, a canción foi feita Por vivencias. por vivencias, tamén, joder, pois por Sí, igual tamén é porque dicilo. Tamén, agora que sabes? levamos así uns anos xuntas, tamén vivimos máis cousas xuntas. Sí. E as cousas hai que dicilas, sempre o comentamos. Hai que dicir o bo, hai que dicir o malo. Sí, nos imos de festa, pero se hai que dicir as cousas non vamos calar. E non debemos Non. calar. Entón, mola porque fala diso e a vez soa super divertida. O sea que, literalmente... É que é un verdadeiro caballo de Troia, porque vai entrar, a xente lle vai entrar cando a publiquedes, lle vai entrar porque vai a sonar guai, vai a estar moi divertido, vai a estar moi ben, pero ao mesmo tempo espérate, mira o que estás escoitando, ponte a escoitar, xa verás. Sí. Xa verás. Sí, a verdade que foi un acerto de canción, Sí. Un acerto de... Cando viñeches outra vez, non había o que vos vou a facer agora, xa falamos un pouco de alguna cousa desto que vos vou a preguntar agora, son as preguntas realmente as importantes, o sea, as que basan todo a conversas que fan sentido, que as que fan que isto teña sentido, porque vos vou a facer unhas preguntas cascales, se vai a saber se sodes psicópatas ou non. ¡Qué guai! Antes de nada, digo personalmente que sí lo son. Se prodiantado. Pois espérate, non o digas así a coñas porque depende... Decesme tamén estás de acordo. Mira, É broma. Ahora estamos grabando isto, vou acabar e decir, espero poder chegar eu a un micro aberto aí no Pío Pío xete. Se está na Coruña, casi todos os mércores, non? Suele ser máis ou menos Sí, cada dous. cada 2 mércores. Non sei se en verán vaise facer cada semana, porque o ano pasado en verán foi todas Sí, as semanas. todas as semanas había. Petado sempre. O sea, últimamente está petadísimo. Pero que é normal, porque do mellor plan que podes... Sí, é divertidísimo e para min é unha iniciativa increíble. Sí, a xente que non soe tocar, cousas así, ou que non se animan tanto diante de moita xente, o mellor. É o Ao mellor, final é como unha familia. Sí. É que o dos micros abertos, que ahora que me lembrei ahora de comentar isto, joder, que pena que aquí non haxa, que é máis difícil non, que iso que aquí en Coruña temos a hostia de músicos, a hostia de cantantes, a hostia de xente
que está aí, non? E se ve no Bio, se ve cando se fai tamén na Difru, que se apunta a xente que eu non sabía nin que cantar, nin que existía, e aparece, non? Pero que pena que non teñamos esa cultura de micros abertos, de que cada día incluso poida haber, igual cada día non, pero que haxa máis posibilidades de zonas da cidade ou de Cambre, Culleredo, Oleiros, de sitios Sí. onde poidades ir a cantar e que a xente ao final, que falamos antes, non? Hai que subirse a un escenario para saber si podes facelo ou que cambiar ou como facer, e non hai esa opción, hai moi pouco ou nada prácticamente. Sí. Sí. Sí, e tamén dante como moita experiencia os micros abertos. Sí, aparte é iso, como decíamos antes, que non é fácil tocar en salas igual máis, pero non en sitios un pouco máis, non sei, que te chamen para tocar. Entón, como que poder ir a un lugar a tocar e cantar e non sei. Sí, como a primeira porta que se che abre Sí, un pouco a... Sí, Por exemplo, unha persona que canta no seu cuarto, claro. que nunca se atreveu ou non tivo a oportunidade de cantar diante de nade, joder, de repente estás nun ambiente super receptivo, con xente que somos todos iguais, Sí. que entón sales aí a facer o que che gusta e aparte sempre sai todo o mundo con moi boas sensacións, o sea Sí. que... Ademais, é así como bastante íntimo, e nos, aínda que imos ás veces e tocamos as 4 xuntas, tamén imos moitísimo por separado, en plan, Sí. cada unha Sí. a cantar o seu. Ás veces, a min ponme máis nerviosa que tocar nun concerto, nun festival. Sí, é verdade, totalmente certo. Pero está guai porque, mira, eu estaba lembrando agora que o ano pasado cando fun a Madrid, estiven ali varios días, e descubrín un bar que se chama, como é, Monkey Bike and Beer, creo que está preto da Plaza Maior. Eu cheguei ali porque era un bar de cervezas artesanas dun tipo de Santiago de Compostela, e cheguei de casualidade, e resulta que fan os domingos, non sei se ahora cambiaron o día, facían un micro aberto. Sí. E eu lembrome dixeronme que estaba ali tal, que había eso, e dixen, pois eu me vou quedar. Era nunha cueva enanísima na que literalmente éramos como 14 personas, das cales solo 2 personas non cantábamos, nin facíamos nada. Unha era a moza dun dos que estaba ali e outro era eu. E eu lembrome de estar ali e foi moi bonito porque subiu xente a tocar e a cantar, xente que se noutro ambiente recibiría abucheos, recibiría críticas porque igual non cantaba como se entende que hai que cantar, e que eu estaba ali e dicía, hostia, joder, hai que ser valiente para facelo. E depois, por exemplo, un dicía que el sabe que cantaba, que non tiña unha voz como para igual poder ter unha carreira, que eso tamén é discutible, non? Porque podes ter igual, pero que el lle molaba tanto cantar que el, claro, sabe que se subía a un escenario e facía que a xente pagase a entrada, podía ser jodido, pero que ali se disfrutaba de cantar, sabía que igual non era perfecto, pero pasaba ben. E a min eso dixen, hostia, que bonito. Sí, eso é do máis bonito que poden ofrecer os micros. Sí, sí. Totalmente. Por eso hai que vir ao da Coruña. Hai que, o Pío que, joder, que mola. Aparte o sitio está guai, o local está moi ben. Non pagan por facer esta publicidade, pero a facemos porque merece a pena. Sí, sí. Que non pensa xente. Mira, as preguntas que vos dicía, vale, ahora vos ides ao micro aberto, pois chegades a casa, tedes fame, vale? Empezades a mirar na cociña e hai pouca cousa. Abrides a nevera, só hai leite. E empezades a abrir os armarios e hai uns Choco Crispies. Hai cereales. Plantexades eso como cena válida, dicir, pois vou tomar cereales con leite ou obrigatoriamente tedes que pedir algo ou buscar onde comer. Non vou contar. Choco Crispies. Para mí é completamente válido. Sí, a mí sírveme tamén. Sobre todo se cando non hai chegas nada de claro. tocar dun festival igual ás 3 ou ás 4 da mañá, é o que Sí. mellor entra. Sí, sí. Que, De feito, eu se ceno fora, logo chego a casa e os como tamén. pero, Como cocido cena. perdón, que cuchicheabas aí? Que falabas polo baixini? Non o podo Despois dicir. no pío. Non o podo dicir, Dani. Vale. Pero recórdamo que cho conto. Vale. Perdoádenos, espectadores de O Radar. Non vos Esto é- preocupedes, xente, cando mo conten no seguinte directo en Twitch, o conto eu e xa está, vale? No. Ai, Vale, outra opción.
vades a tocar, ou vades tamén a hora, colledes unhas pizzas, e vos sobran uns cachiños de pizzas, e os gardades, porque a comida non se tira. A comida preferiblemente non se tira. Gardades os cachiños de pizza. Chegades ás tantas da mañán, despois de tocar, despois de ir a un festival, despois de andar de festa aí no San Juan, e tedes fame. Vedes eses cachos de pizza. Contemplades esa pizza que está aí da noite como cena, como primeira pregunta. Sí, claro, Sí, eso, obviamente. como desayuno. Sí, está ben. E agora ven a importante. Quentades a pizza ou a comedes fría? Quento. Eu fría. Quento. Eu a quento. Eu a quento tamén. Onda. Son así, psicópata. No. Bueno, É moi válido comela fría. Creo que así como somos nós, onda quentades. No micro. No micro. Na sartén. Esta sí que é unha psicópata. No micro queda blandiña. Na sartén, Claro. Vale, famoso queda crujiente, tal. Joder, pero sacar o sartén Bueno, ás tantas da un mañá. minuto. pero, Bueno. vale, aquí hai unha persona que ha dicho que era psicópata e acaba de mostrar que é psicópata. Non, dixo ela. Sí, vai. Como se vos ocurre comer a pizza no microondas? Oh, como non? Que reblandece todo. Eu digo a verdad. Porque se veño de festa, me toca así, só chegar tan chea a casa que dame igual o que coma. A mí Como se tamén, está mira. blandiña, dura. De feito, eu outro na día, pera. despois do San Xoán, levantámonos só para poder comer, pedimos unhas pizzas ao Gali Pizza, pedimos xa para que sobraran para a noite, e a min eso reviviume. En plan, nin resaca nin nada. A min Claro. eso reviviume para sempre. Pero Sí. tens que facer como Itch, fría, xa está, xa está, xa é mellor. É moito mellor. Blandita. No, Sí. fría está de puta madre. De fría, bueno, fría tamén. Depende do día. No, depende, no, xa está, dixeches microondas. Siento, Dani. Vale, No. última pregunta culinaria. Falabas antes de tortilla. Pouco feita. Pouco feito. Sen Sen cebola. cebola. Cebola pouco feita. Lejos. Sí. Sí ou sí, o sea, cebola non a contemplades. A mí, eu sí. A ver, a mí gustame, Sí, pero pero prefiro sen... depende, sí. Pero pouco feita. Eso é a parte importante. Desagrado. Sí. Sí. Vale. Por qué? Por qué? Non estás de acordo? No, sí, no, perfecto, bien, o de pouco feita, ben. Ben, vale. porque ahora mismo, das 4, solo hai unha persona aquí Xa. que non é psicópata. Ah, Solo hai unha persona que non é psicópata. Itzi. Chichi. Por qué? Como que por qué? O sea, pensades que é psicópata? Porque, non o sei, pensades que son psicópata. Sí. Claro. É que o feito solo de comer a pizza fría xa supera calquera outra decisión. Xa está. O sea, e o resto é que o feito de querer que tal xa... No. Sí. Sí. La sartén, sí. É que se non hai pouco iso, vomito. Na air fryer. Teño air fryer. Que moderna, pero é que porque... Hostia, pero air fryer, hostia, pero sí que sería jodido porque a air fryer ti chegas Sí. ás 3 da mañán, ás 4 da mañán, ás 5. Non tens que vigilar nada. Pero o ruido que, o sea, a mí, por exemplo, como No, te estén... fai menos ruido que o microondas. Claro, eso sí, pero hostia, eu penso que está empezando igual a resaca xa, empeza a facer ruido estás cociñando, empeza a facer ruido, eu tiro con todo xa, non como nin hostias, tiro todo. A ver, eu se é pizza, prefiro quentala. Se outra cousa, igual sigo como frío, Que A comer- ver, se hai que comer frío, se come frío. No sé. que comerías frío? Con leite frío. Con leite frío. Con leite frío, Con leite sí, frío, sí. chico crispis. Que outra cena sobrante comerías fría? A tortilla, obviamente, bueno, pero porque sabe Tortilla. No, fría tamén. é que se agora me dis que a tortilla a quentas, No, tortilla de No, quentar, tortilla no. Mal. Mellor fría. Mal. Mellor vale, entón, aí xa se me dis eso xa eu deixo de ir aos vosos concertos, o sea, A lo ver, siento. que máis pode haber así... bueno, claro, nada. Imagínate que nos levamos un tupper... Croquetas frías. Croquetas, Frías, Croquetas frías. frías tamén. Imagínate que levamos un tupper e, eu que sei, fixeron nos raso. Que non soe, pero o raso frío tamén. Frío tamén, sí, sí. O sea, comeríamos frío, quero dicir, Hombre, justame quente, pero Pero xa se quentan as patatas, xa No, se é acaba. que as patacas quentes tamén é como a pizza. Sí, exacto. Non, como a tortilla. Es que non sei que máis nos poden poñer nun catering así máis cosas quentes.
Non sei, para mí... Mira, O puxéronnos churrasco. Churrasco. fingers de polo. Fingers de polo. Eso Fríos frío tamén. está ben. Tá Sí, ben, fríos sí. tamén. Ves? Sí. Sí, que ao final xa está, comida fría, como hai que comerla. Sí, está. Sí, é máis a volta dun concerto ou dunha festa. Vamos, Sí, dunha festa, xa che digo, como entra cualquier todo. cosa. Sí, todo. Pois, rapazes, non vos quero roubar moito máis tempo. Podríamos estar aquí falando moitas máis horas, a verdade que Sí, temos compartido xa moitas conversas. Vos convido a que cando salga esa canción veñades por aquí, porque personalmente quero presentar esa canción en condicións, quero darlle a importancia que ten esa canción, quero que este moi presente. Ti a escoitaches antes que naide, Sí. Sí. E escoitei nun formato moi bonito. Sí, moi bonito. É verdade, ese formato ten que repetirse. Eso, mira, falamos antes do formato DJ. Un formato íntimo para ao mellor sesións vermú ou según que lugares ou tal, Sí. alguén acústico, non é mala cousa tampouco, Está máis preto de ser que o do DJ Sí, set, probablemente. sí, Sí. Home, Eso si, está- é máis fácil, tería máis sentido de primeiras. Bueno, a O lo que sexa. Bueno, DJ set tamén está mucho. Pero sí que podría estar guai, porque Sí, exacto, literal. por exemplo, eu por dar ideas, así como que non quera cousa a xente do Oso do Mar o ano que ven, un concerto delas así máis en rollo acústico no barco, que tedes as actuacións no barco, Bueno, pode Sí. estar guai. O sea, eu xa deixo ideas para o ano que ven, Oso do Mar, vos estou facendo o cartel xa, vale? O sea, pode En un barco. é en riba dun barco. O disco chamase Marusía, o sea, Acarando sí. sí, acarando así, tal. É que Perfecto, xa está. Cosas subliminais, sabes? Ves? É que son dos señales, ten que ser. Sí. Ainda está a tempo, Penso que non temos nada nesa data en concreto. teño mi cartel pechado xa. Bueno, hombre, sempre se pode sacar alguna cousiña máis. Sempre se pode, hombre, que igual ahora de repente teñen uns cartillos máis e nunca se sabe. Pues nos encantadas, vamos. Sí, A cartel chulísimo. A limburela, tal. Pero sí que é verdad que esa canción a quero presentar. Quero facer aquí unha conversiña, sexa de media hora, de 10 minutos, pero quero poñela en valor, quero que teña importancia. E sabedes que este é a vosa casa para o que queirades, que este é o lugar onde ides a poder presentar e falar do que queirades e como queirades, e agradecervos a vosa xenerosidade sempre, a forma como sodes, xa non só como músicos, sino como personas que sodes absolutamente maravillosas, e xa está, o sea, que digades o que queira dicir agora, de cago en Hola! tiro con todo, non pasa nada. Sí, calla la palmera. Tiro con todo, non pasa nada, pero que digades o que queirades aos vosos fans, a xente que queirade o que queirades. Ahora os minutos son vosos. Toca falar como o rei en Toca Navidad. improvisar. O que non se nos dá ben. Españoles. Bueno, ahora quero que de feito isto non o fago, eu quero facer de cara a nova tempada que fagades mensaxes para despois publicar en redes de mira a conversa ou algo así, improvisar, que como dixetes antes que vos gusta. Que se nos dá moi ben improvisar, é verdade. Sí. Vale, no, espera, resumo. Revenidas, Osa do Mar. Estamos aquí. 6 pés, Info, Info, arroba. sí. Temos ganas de tocar, de xerar por Galicia todo o que podamos, así que estamos recíprocas xa. A ver, decide algo. No, é que tens que falar todas, o sea, eu Vale. estoy. A ver, dos acolabos tamén. Que estamos facendo un resumo do... Non sei, Claro, O resumo da conversa. Que veñades a concertos, que imos pasalo moi Que ben. traian globos gigantes. Efectivamente. E nenos, fantas faltan nenos. Gafas de sol. Gafas de sol, crema de sol para o verán. Importante. A non ser que toquemos as 11 da noite, entón non fai falta. Bueno, que tocamos o venres e o sábado, esta Sí, semana. sí. Bueno, non sei cando se imita isto, igual xa... Igual se Xa pasou. pasou. Esto estás emitindo o
ou se pode emitir antes se queredes, se vos apetece que emita No, antes. temos tratado, se poden anunciar. Mira, o 28 de setembro tocamos no Xurés Son, na Serra do Xurés. É un encontro, penso, universitario entre universidades de Galicia, de Asturias, de Portugal, e penso que vai estar chulísimo. Xa saiu tamén no cartel Catuxa Salome Lontreira, penso que vai estar guapísimo. Cuidado, xa vai a combo, E temos algún máis, pero está todavía por confirmar ou por Bueno, por anunciar, anunciar. sí. Sí. Dani, tío, que levas con nós dende que empezamos e que grazas a ti tamén. Sí. Dani xa outra leria tamén. Eu Sí, digo en serio, o que dicía ao principio, a mí faime moita ilusión, sempre vos lo dixen, e o dixen moitas veces nos directos e en vídeos que subín, faime ilusión ver como ides pouco a pouco estando máis presentes, como ides pouco a pouco disfrutando máis, que o máis importante, como ides mellorando en moitos aspectos, como joder, me gusta porque xa non porque eu fixera esa conversa, non, cando non tiñedes nada, sino porque ese día, o que dicía ao principio, e por repetirme, notei moitas cousas boas en vos. E ver que xente boa como a vos, que ides tendo pasiño a pasiño, ides cumprindo o vosso soño e disfrutando, para min é unha alegría e o que eu sempre poido aportar, ainda que sexa moi pequeno. A ver, eu polo menos vos aportei un ointe en Estados Unidos. Sí. Entón, Non, pero Dani, aportachenos moitísimo máis. O sea, Sí. xa participaches no noso primeiro videoclip, ves a case todos os concertos, estar no escenario e ver caras coñecidas danos valenos moito máis do que poda ser calquera outra cousa. Sí, e nós imos facer vou facer unha confesión agora mesmo, pero nós porque non tiñamos invitacións suficientes, pero queríamos levarte con nós aos Martín Codas. Sí, De acompañarte. Sí, claro. Bueno, solo con eso xa me sirve, xa está. Que te non quedas- falamos, espérate, porque vamos a hacer un paréntesis na despedida. eu estaba pensando Dos Martín Codas, moi rápido, que estiveches denominadas aos Martín Codas. a mellor artista emerxente, finalistas aí. Sí, Joder, que guai, moi contentos de estar ali, guau. Wow, o sea, a experiencia super chula. E coñecimos a xente a raíz de aí, Sí. o sea, que tamén super chulo. Todos os artistas que ali estaban, pues, Sí. tamén un placer poder coincidir con eles, sabes? Sí. Pero non nos deron pizza fría, No, é que o dos Martín Codas a comida é algo que todos os anos... Algo raro, sí, É algo que todos os anos... Non tan mal, pero que vou ser rápido. pero sí. Eso é algo que, bueno, o ano que ven, cando estedes nominadas na categoría de indie pop, pois... Oxalá. Bueno, igual A ver, si a ver. ven que esto non estamos xa nominadas. Por dicir Por lo da comida. Por dicir la comida. O podemos eliminar, non pasa nada. Xente dos Martín Codas, Sheila Patricia e demais personas da directiva. É un jijijaja isto, estamos de broma. A vosa comida, eu cando fun fai 2 anos, creo que foi. Si, fai 2 anos. É a comida maravillosa, absolutamente bestial, eu salín dali cheísimo. Bueno, E temos un viño por Sí, abrir, sí, que sí. faremos unha churrascada para ese viño. Na gala dos finalistas a comida estaba moi boa. Sí, na pregala Sí. estaba moi Ves? ben. Pues Na entonces, propia gala non houbo, simplemente, No, claro. pero ata foi mellor. Porque acabamos No Acabamos McDonald's con Rapans. con Rapans ás tantas da mañá. Sí, sabes? ves? Pues mira, ves? Xente dos Martín Codas, mellor incluso, mira que o que Sí, provocaste. sí, ao final, mira, as casualidades. Os pobres do McDonald's, que, o sea, era a 1 da mañá e Estaban vían pa pechar. chegar a 200 persoas en traxe, tiñan que estar flipando. Sí. Sí que digo, bueno, ahora sí que sí, nos despedimos, porque senón podemos estar aquí 50.000 horas e como vai haber máis conversas e vai haber máis momentos, haberá tempo de poder falar de máis nominacións, de máis cousas e de cousas, historias que vayan surgindo. Espero que o pasades guai, espero que a xente que vexa isto xa casi 1 hora e 45 minutos, pero tocaba que fose unha conversa longa e que fose así, porque quería eu que estivésemos bastante tempo e non vou a repetir o dito, pero gracias por todo de verdade e moitísimo. A ti. Non digo sorte porque non a precisades, porque tedes todo para que vos vaya ben. Foi máis fácil para ti esta. Que a anterior. Que a primeira. Non é para min se foi máis fácil. O pasachedes mellor que na primeira?
A mí Súper sí, ben, claro. sí, sí. A Claro. primeira xa estivo ben, Sí, a primeira tamén Pero gustounos. Sí. No, esta xa ten outro nivel, xa ten outro nivel, xa outro rollo. Al final, queras que non haga, a xente, eu creo que o nota cando repito cos grupos e tal, porque quen repite por xente que a cal me levo guai e xa falo Sí, máis, Ya. eu creo que se nota xa que xa unha confianza, un pouco xa unha conversa fora de isto, notase moito. Sí. Así Sí, que sí, nada, xente, preparados para unha terceira que espero que chegue moi prontiño con esa nova canción e preparados para ver a estas rapazas en cada vez máis sitios porque o van a petar e van a ser, mira, van publicar, non sei se se ve, está aí pequeniño, Aí o libro Galicia Musicalidade e cando Noel faga unha segunda edición vai aparecer o seu nome no libro Galicia Musicalidade. Oh, Ai. que guai. Moitísimas gracias. A ti, Dani. A ti, Dani. Chao. Chao. Chao.